bastante afluencia de público, como tamén nas outras xornadas que xa viñemos de facer neste ano, e desta volta polas xornadas irmandiñas, que nesta segunda sesión temos a María Luisa Martínez López. López Martínez, perdón. É que sempre porque son como apelidos moi confusos. Que é doutoranda do Grupo de Investigación Jacobus da Universidade de Santiago e está facendo a súa tese sobre un rexistro de sartegos en Galicia nos séculos XIV e XV principalmente, non? Sí. Ainda que, bueno, é extrapolable seguramente a un marco temporal máis amplo, non? Sí. Pero, bueno, ainda está comenzando e xa pois, está dando os seus primeiros froitos e resultados de investigación. E hoxe, pois, ven a falarnos precisamente do que temos aquí con este título, Os cabaleiros xacentes na Galiza medieval, o caso de Joan Nunes Pardo, un sartego aquí localizado na Igrexa de San Francisco e que, bueno, xa nos desvelará ela agora minuciosamente todo o seu desenvolvemento da súa investigación. Entonces... Gracias. Vale, bueno, primeiro, moitas gracias a Daniel por contactar conmigo, moitas gracias ao Lar de Unta e a todos os asistentes por vir a escoitarme. Bueno, gracias. Pásame a diapositiva. Vale, bueno, vou poñerme primeiro un pouco en plan Francisco Umbral e eu vim aquí a falar da miña tese. Bueno, eso, como ben dixe Daniel, estou todavía en primeiro de doutorado, entón estou cos primeiros pasos da tese doutoral. Bueno, todo isto iniciouse en 2020, primeiro con un pequeno traballo monográfico para a asignatura de arte galego que fixen sobre o xacente de Fernán Pérez de Andrade, e despois con meu traballo de fin de grado titulado A morte do cabaleiro, evolución da armadura baixa medieval galega a través dos xacentes armados da familia Andrade. Aí namoreime de todo o que tiña que ver ca escultura funeraria medieval e decidín que, a pesar de que no máster tratei outros temas como a sexualidade na Idade Media, quería facer a miña tese de doutoramento sobre a escultura funeraria. A tese, en principio, vai acoller o estudo dos xacentes armados, dos cabaleiros e das damas, e tendo especial énfasis nos panteóns familiares porque pareceme un concepto moi interesante, moi importante. En principio, o marco cronolóxico vai ser do século XIII ou XVI, que é cando se opera un cambio, pero probablemente ampliemos ata o XII. É unha tese bastante ampla e, bueno, a ver como vai indo o tema. A idea é unificar a materia, facer un catálogo con todos estes xacentes, xa que a maior parte dos estudios que hai céntranse especificamente nunha familia ou nunha igrexa, entón non hai un catálogo, un estudio, digamos, unificado de todos estes xacentes. Entón, pasan aí, Daniel. Vale, gracias. Vou empezar por un pequeno recorrido sobre as tipoloxías de enterramentos que podemos atopar en Galiza na época medieval. Imos ter primeiro as que se chaman laudas de estola e dobre estola, que foi o pai Sarmiento quen as nomeou así, e datan da Alta Idade Media. Despois imos ter as laudas de chan, que se desenrolarán ao largo de toda a Idade Media, tamén da Idade Moderna, os artegos con oficio de xacente, que serán da plena e da baixa Idade Media e tamén da Idade Moderna, e os orantes, que xa é cando se opera un cambio que será o punto no que finalizarei a tese. Pásame aí o seguinte. Vale. Dentro dos enterramentos con xacente, que son os que eu estou estudiando, vamos ter os chamados moimentos, que é un término que aparece en moitos testamentos medievais, que serán aqueles artegos exentos que temos o gran exemplo deste tipo de sartegos en Fernán Pérez de Andrade, que ademais é moi importante porque marca unha diferencia con moitos, bueno, aquí non vou falar eu moito porque xa temos aquí un experto neste sartego, pero é importante o tema da tradición litúrxica, o sartego de tradición litúrxica, que chamou así un historiador chamado Erwin Panofsky, que é aquel que presenta os anxos. Que é tradición litúrxica, por qué? Porque estes anxos portan elementos que están relacionados ca liturxia de exequias do cabaleiro, como podían ser o botafumeiro, os libros de salmos. Tradicionalmente sempre se di que o iniciador desta tradición litúrxica en Galicia foi este sartego de Fernán Pérez de Andrade. Non se preocupe, non pasa nada. Pois eso, dicíamos que normalmente
sempre se dixo que era o iniciador desta tradición litúrxica en Galicia que subiu desde Portugal. Mas, sin embargo, quero mencionar e quero reclamar que realmente o iniciador desta tradición litúrxica en Galiza sería o sartego da súa primeira muller, Sancha Rodríguez, que, como xa temos, xa está estudiado, estaría colocado no ábside de San Francisco uns anos, quizás algunha década antes que o sartego de Fernán, e incluso hubo que movelo para poder acobillar o de Fernán cando este mandou realizar o sartego. Entón, gústame moito facer esta mención porque moitas veces os sartegos femeninos son os grandes olvidados. De feito, eu teño neste momento clasificados para estudio 142 xacentes, dos cales a maioría van a ser cabaleiros. Non porque as mulleres non se enterrasen con estas características, sino porque en moitos casos en séculos posteriores non se consideraba que estes sartegos foran tan importantes porque esos persoeiros non serían importantes polo feito de ser mulleres, entón moitas veces destruíanse, e que ao final Sancha é o exemplo perfecto para isto porque, bueno, como supoño que xa saberedes, apareceu por un lado a tampa, por outro lado a xaciga e en non moi boas condicións. E despois, por outro lado, a outra modalidade de enterramentos que tenemos con xacentes serán as laudas de chan, que puxemos aquí o exemplo de outro Andrade, de Diego Andrade, que está no monasterio de Monfero, e que, como, bueno, podedes ver, desgraciadamente, o seu estado de conservación, igual que todo o monasterio de Monfero, é bastante lamentable. Pásame aí. Gracias. Vale. Por que son importantes estes sartegos de cabaleiros, que no que me vou centrar agora é a idea de inmortalidade da fama póstuma na Idade Media. Vale. Isto relacionase moito con unha corriente historiográfica que é a chamada Historia das Mentalidades, que nos axuda a entender como podían sentir estas xentes. Porque normalmente sentimos moi axenas as xentes medievais e de outros séculos, como que non teñen nada que ver con nós, pero ao final tiñamos a grandes rasgos as mesmas querencias, os mesmos medos, e a morte evidentemente iba a ser un deles. Está moi relacionado co tema da morte na Idade Media, este concepto do contemptus mundi, que quere dicir que era un rechazo, digamos, á vida terrenal, porque era un valle de vaguas, onde viñamos a sufrir, o que se buscaba era pasar a vida máis alá e salvar a ánima. Entón, por que medios había que salvar esa ánima? Pois deixando mandadas dicir misas, facendo doazóns a distintas igrexas, de distintas pezas litúrxicas, de diñeiro, a través tamén deste cuidado que se encargaba moitas veces as ordes mendicantes, especialmente os franciscanos, que foron os grandes cuidadores de almas, digamos, durante a Idade Media. Estes cabaleiros buscaban reflexar de cara á posteridade a idea do cabaleiro medieval perfeito, do que se chama o Milites Christi, o soldado de Deus. O problema é que moitas veces non se correspondía ca realidade. Temos, por exemplo, o claro exemplo de Nuno Freire de Andrade o Mau, que o seu sobrenome xa o di todo, que por moito que a través da armadura e de mencionar no seu epitafio a propia palabra cabaleiro e de reflexar a súa posición para marcarse como ese ideal de cabaleiro perfecto, pois sabemos perfectamente que achegábase máis a idea de villano que temos, sabes, o malo do conto, que non a ese ideal de perfección. E, ademais desta idea de perfección, buscábanse tamén a identificación individual, que esta facíase a través do epitafio. Os sartegos medievais, a pesar de estar representando a unha persoa, non eran retratos como tal, non estaban persoalizados nese sentido. Entonces, a persoalización facíase a través do epitafio, que nos marcaba normalmente o nome do defunto, a veces o posto, digamos, pois era un mercader, se era un cabaleiro, moitas veces indicábamos tamén se era fillo de alguén, e indicábamos tamén a data de pasamento de estas persoas. Pero, ademais desta identificación individual, buscábase tamén unha identificación con algo un pouco máis alto que ti mesmo, digamos, e eso sería relacionado co liñaxe, o sentimento de pertenza a unha familia. Para eso, temos a importancia da heráldica, dos escudos que se representan na maior parte dos sartegos, que nos están indicando a que familia e a importancia desa persoa a través da familia a que pertencía.
Para todo este estudio van a ser moi importantes os testamentos como fonte documental, xa que neles vamos ter marcados moitas veces como quería o cabaleiro en cuestión ou a dama en cuestión que fose ese tipo de enterramento, todo o tema de como quería que se coidase a súa ánima a través de misas, doazóns. Entón, é un documento moi importante. Pásame para aí. Vale. Vamos a... Non había outra antes? Non, vale, igual me estaba liando. Nada. Vamos a pasar xa ao caso de Xoán Nunes Pardo. Pasa, vale. Vamos a falar primeiro, dar unhas pinceladas primeiro sobre o descubrimento deste xacente. Danos noticia del, Vales Vilamarín, neste folletiño de 14 páxinas, e o que nos di é que foi atopado durante unhas obras de consolidación e restauración por conta da Dirección Xeral de Belas Artes, e di que fai referencia a pouco antes da publicación, así que se este estudio está datado de 1774, pois poñemos que foi por aí máis ou menos cando se descubriu. Ainda teño que buscar a fecha exacta desas obras de restauración. Indícanos que a tampa do sepulcro, que a parte de arriba onde está o xacente, atopábase no arco funerario, é dicir, onde está todavía, pero en posición invertida, co cal o epitafio que está no lateral non se podía ler e non podíamos identificar quen estaba aí enterrado. Tamén indica que dentro do sepulcro estaban as cinzas, pero aquí teño moitas dúbidas, porque o tema de que aparecesen cinzas non se corresponde realmente co tipo de enterramento na Idade Media, porque non se contemplaba o tema da cremación, precisamente porque era preciso que o corpo se conservase para a segunda venida de Cristo, para poder salvar esa alma. Entón, a teoría que tería que falar con alguén, con algún científico experto en isto, é que, o mellor, polas altas temperaturas dos incendios, pudese haberse corrompido ese corpo, pero non teño datos ao respecto. Vale, vou falar un pouquiño así das características formales deste sartego. O que chamamos un sartego de lucillo baixo arcosolio, é dicir, está situado baixo un arquiño, o xival, e na parede está encastrado o xacente ca súa xaciga. Vai abandonarse a tradición litúrxica, non vamos a atoparse aos anxos, si atopamos todavía os almohadóns, o canciño, os pés, e tampouco vai ter a sábana típica que estaba debaixo da efixe. O xacente non sobresae moito, a verdad, é dunha talla bastante sinxela, tamén en canto a decoración, mantén esa sinxeleza, ten o escudo dos Pardo que podedes ver aí, colocado entre as dúas almofadas, é unha colocación que vemos en outros xacentes, por exemplo, nunha dama da propia igrexa de San Francisco, pero non unha colocación moi habitual, xa que normalmente estes artegos ian na parte de abaixo no xacigo. Pero o problema é que esta sepultura non ten un xacigo como tal, senón que máis ben parece que forma parte do paramento da parede do propio muro da igrexa. Estes datos, a falta dos anxos, a falta da sabaniña que se pon debaixo, xunto co tipo de armadura que vos explicarei agora un pouquiño, daríanos unha datación posterior a 1470, pero claro, sempre sería matizable a través de un estudio moito máis profundo. Vale, aquí entramos xa en parte da problemática sobre este xacente, que é a falta de estudios. Temos moi pouco estudiado sobre el. Temos, xa como vos mencionaba, este folletiño pequeno de Vales Vilamarín, que é o único dedicado en totalidade a este xacente, que é do ano 74, e, bueno, dá algúns datos, pero tampouco entra moito en profundidade sobre el. Despois temos este álbum de debuxos de García Ledo, que fai unhas fichas cos debuxos do xacente, de feito é a que está na propia igrexa de San Francisco, se non lembro mal, e despois temos a tese de doutoramento de Elias Martínez, que tamén trata un pouquiño sobre este xacente e sobre moitos máis das igrexas góticas de Betanzos. Pasamos aí. Vale. Dentro destes estudios vamos a atopar diferentes representacións, dibuxos feitos deste xacente. Aquí podemos xogar a buscar as diferenzas, porque como podedes ver, non se parecen en nada, prácticamente, entre un e outro.
Non é por peloteo, pero o último é claramente o máis fiel e o mellor, con diferenza. Porque realmente que sería de Xosé de Garroel, que aparece neste libriño de Vales Villamarín, pois dá incluso lugar a moita confusión entre este xacente e un Vilousaz que hai tamén sin identificar en San Francisco. Entón, podedes ver eso, serias diferencias ao respecto desto, que supón, ao final, un problema a hora de poñerte a investigar, porque se vos facedes unha búsqueda en Google deste xacente, aparecen 2 fotos. Literal, non aparece máis, prácticamente. Igual por aí perdida hai algunha máis, pero hai moi poucas realmente. Entón, claro, o primeiro que me atopei foi con estes debuxos, e cando vin que non se parecían en nada, dixen, bueno, vale, a ver por onde tira isto. Pásame aí. E, bueno, vou vos explicar un pouquiño o tema da armadura de Xoán Núñez Pardo. A armadura, durante a época medieval, foi facendo moitísimos cambios, foi tendo moitísimos que se ian operando en función do avance das armas. Entón, nun momento xa de baixa idade media, cando empezaron a tomar forza as ballestas, que tiñan unha potencia de disparo moi alta, e as cotas de mallas non soportaban ese impacto, empezou a desenrolarse o que se chama arnés blanco ou armadura de placa, que sería esta que vemos aquí. Entón, vemos que ten un casco que é de orixe francés, que se chama celada bicoquet, que mantén ao lado as charnelas, que serían uns enganches para poñer a viseira que taparía a cara para protexer o cabaleiro, que normalmente nos xacentes galegos non se representa, aínda que si temos algúns exemplos, como Diego de Andrade e Fernán o Mozo en Monfero, que sí que está representada a súbida, e un xacente que non lembro agora se está identificado ou non, en Ferreira de Pantón, se non lembro mal, que sí que está ca viseira incluso baixada e non se lle ve a cara, que é moi especial, a verdad, as cousas como son. E despois vemos como todavía mantén algunhas partes de malla, como será ese camal, que ten eses picos decorativos, e tamén na parte de abaixo a saia de malla, que tamén é máis decorativa case que funcional. Ten, por exemplo, esa peza que vendes aí que se chama ristre, servía para enganchar a lanza. O sea, o dito de con lanza en ristre ven por aí, porque era onde se enganchaba para que cando recibía o impacto non fose para atrás. Entón, eso estános indicando tamén que este tipo de armadura podía usarse tanto en guerra, porque as cargas de caballería con lanza foron durante a grande parte da Idade Media a gran forma de guerra, digamos, ata que empezou a aparecer eso, a ballesta, cos corpos de mercenarios e tal, que foron deixando un pouco de lado estas grandes cargas de caballería. Despois, bueno, temos distintas proteccións, as partes máis débiles do corpo, como sería o cóbado, os ombros, as xeonlleiras. Vemos aí o que se chama arnés de perna, cuya parte máis importante sería que protese a coxa, que é o Quixote, que foi de onde saliu precisamente o nome de Don Quixote. E como arma presenta a espada, era o gran símbolo dos cabaleiros, a espada. Non só a armadura, senón a espada, ademais, unha significación que ten ca propia cruz, pola forma. Poñemos aquí un detalle da espada, que é a parte da punta, que se chama contera, que era unha parte pequeniña que había na punta da espada de metal para protexer, para que non se doblara, porque era moi importante manter estas pezas en bo estado, xa que non eran baratas, nin a espada, nin as armaduras. De feito, eran tan caras e tan importantes que moitas veces en testamentos vemos reflectido como se deixaban en herencia pezas destas armaduras, pezas un pouco xenéricas, digamos, que podían usarse de unha persona para outra. Bueno, aquí tampouco vos vou meter en moito, pero, bueno, dicirvos que polo tipo de armadura que leva, así que estaríamos falando dun final do século XV, e hai que mencionar, por exemplo, que non leva esporas nos escarpes. Normalmente, cando eran armaduras dedicadas a ir a cabalos e que iban as esporas no escarpe, con lo cual isto podería indicarnos que é unha armadura de parada, ou mellor, de desfile, que non estaba destinada a ser para montar a cabalo, pero non teño todavía moita seguridade nesto.
teño que mencionar tamén que normalmente moitos xacentes levaban o que se chama o puñal de misericordia, que era un puñal pequeniño que servía para rematar os enemigos no campo de batalla. E, sin embargo, o xacente que estamos tratando non o leva. Entón, eso podría ser tamén un indicativo de que non é unha armadura de batalla como tal. Vale, vou deixar a continuación do epitafio e a súa singularidade, porque aquí atopámonos ante un epitafio que é bastante curioso. Este que recollemos aquí. Aquí ha de yacer Juan Núñez Pardo, fillo de Pero Pardo. Esta fórmula que vedes aquí ao inicio, aquí ha de yacer, non é nada común. De feito, eu hasta onde teño estudiado non atopei ningún outro sepulcro. A fórmula común era aquí yaz, o sea, aquí xace, que ven derivada do hic requiescit latino, que xa aparecía en laudas latinas. Entón, hai varias teorías, digamos, aquí. Que fose que a lápida se realizase en vida, por eso se indica que vai xacer aí, non que xace, xa de feito. O tema é que, claro, non podemos asegurar isto porque hai outras sepulturas. En Idade Media non sería a única que se fai en vida da persoa que se vai enterrar aí. Temos, por exemplo, Fernán, e Fernán non utiliza esta fórmula. E despois, por exemplo, Vales Viramalín propón outra teoría. Non sei se vos fixades aí na marxe de abaixo, porque non se ven moi ben, que hai un repique, está como picada a inscripción. Entón, el o que propón é que nun principio, cando esta persoa estaba viva todavía, indicouse gracias, o aquí ha de yacer, pero que despois se repicou para que quedase eliminadas as letras ata que puxera aquí yaz, porque xa estaría enterrada a persoa nese sepulcro. De feito, o tema de que permanecese para sempre o aquí ha de yacer non se correspondería moi ben con esa idea de busca de fama póstuma, porque o que buscaban era a presencia, o que a xente soubera quen estaba ali e que estaba ali realmente. Tamén é curioso que hai, ao final de todo, aquí non se ve, pero ao final de todo, despois de Pero Pardo, hai un espacio bastante grande, en blanco, sen tallar, que sería o destinado á data de pasamento, que non aparece recollida. Vale, aquí é onde empezan tamén os grandes problemas. Os problemas de identificación, como chamei aquí, o inferno das homonimias medievais, porque é un verdadeiro inferno. Cando empezas a investigar temas genealóxicos en Idade Media e atopas 500 personas nun lapso de 50 anos que tiñan o mesmo nome e os mesmos apelidos. Entón, non sei se vos fixastedes, pero en ningún momento me referín o xacente como o pai do mariscal. Isto porque realmente non hai seguridade de que sexa o pai do mariscal. Temos distintas teorías, pero non temos o documento estrela que nos diga non temos un testamento do pai, nin outros documentos que non lo digan. Entonces, imos ter diferentes teorías sobre a identidade deste xacente. Vamos a ter, por un lado, a Vales Villamarín, que nos vai indicar, vai ser o primeiro que diga que este xacente é o pai do mariscal Pedro Pardo de Cela. Cal é o problema? Que toma o propio epitafio como fonte. El cita a Pardo Villarroel en un escrito de 1700 e algo, que di, este señor menciona que o pai do mariscal chamase Xoán López Pardo, creo recordar. Pero isto non é certo, porque no epitafio di que é Xoán e que o seu pai é Pedro. Pero claro, non temos ata o momento ningún documento que nos fale dun Pedro avó do mariscal. De feito, se buscades en distintos estudios no que se recollen árbores genealóxicas, non aparecen moitísimos o avó do mariscal, non aparece mencionado. Simplemente temos a partir do pai. E despois, por outro lado, temos a Pardo de Guevara, que está en contra da teoría de Vales Villamarín. O que di el é que non, que o avó do mariscal era Aras Pardo de Cela, fillo de Sancha Núñez e Alonso López de Bolaños. Co cal, se o avó do mariscal se chama Ares, Xoán, fillo de Pedro, non pode ser o pai do mariscal. O problema,
que Pardo de Guevara tampouco cita ninguna fonte para poder dicir con seguridade que este Aras Pardo era o avó do Mariscal. Entonces temos dúas teorías que fallan un pouco na contrastación cas fontes documentais. Pardo de Guevara, por exemplo, tamén apunta como posible data de pasamento do pai do Mariscal aproximadamente 1450. A pesar de que eu vos comentei que a datación do xacente sería a partir de 1470, podría ser perfectamente, o sea, isto non é un dato que nos invalide a identificación, xa que moitas veces estes artigos facíanse con moitos anos de diferencia respecto á morte do personaxe. Despois temos dúas fontes documentais que son as que máis falan, digamos, de quen pode ser. Temos, por un lado, este recuento de las casas antiguas del Reino de Galicia de 1535 de Vasco da Ponte, que menciona como pai do Mariscal a Juan Pardo da Malla, ricachón que estaba ao servicio de Ares Pardo. Empezamos co problema das homonimias. Tamén menciona a un Juan Núñez Pardo de Betanzos, que, según el, non tiña vasalos, escudeiro de Gómez Pérez. A Juan Núñez Pardo de Cela, cuxa filla casou con fillo de Pedro Fernández de Andrade, e, por exemplo, deste sí que temos documentos que nos lo situarían nunha solicitude de pleito por a morte dun fillo deste Pedro Fernández de Andrade á altura de 1494. Cando, por outros documentos que vos comentarei agora, a esa altura xa estaría morto o pai do Mariscal. Entonces, este Xoán Núñez Pardo de Cela en concreto poderíamos tachalo, digamos. Despois temos tamén o Juan Núñez Pardo de Cela asesinado en Cambás por Alonso de Lanzós, que aquí tamén temos diferentes teorías, dependendo de a quen leas, de que refírese o pai ou o irmán maior do Mariscal. E ao final tamén acaban sendo distintos historiadores tirándose pedras á cabeza por defender a súa teoría cada un, pero seguimos sen ter a base que nos diga. Despois temos tamén un Juan Pardo que mataron a Coruña, que non sabemos se fai referencia ao anterior, porque o problema tamén nestas fontes é que moitas veces se menciona a mesma persona con distintas fórmulas. Por exemplo, como Pedro Pardo, que sería o avó, según Vales de Llamarín, Vasco da Ponte somente menciona a Pedro Pardo ou Pardo de Cela en mención ao Mariscal. Non habería ningún persoeiro que pudera ser o avó do Mariscal co nome de Pedro. A seguinte fonte, o propio testamento do Mariscal Pardo de Cela. Bueno, en 2013, Pardo de Guevara publicou un artigo no que se recollen 3 traslados do testamento do Mariscal, non é o testamento completo, senón que son unhas partes, que se atoparon nos registros dun xuicio levado a cabo polas descendentes do Mariscal contra o Bispado de Mondoñedo para reclamar esas propiedades que non lle foron dadas cando a morte do Mariscal. Entón, aí menciónase unha serie de personaxes chamados Juan, que pertencen ao núcleo familiar cercano do Mariscal. Teríamos, por exemplo, a mi padre Juan Pardo, que Dios haya su ánima, quere decir que a altura de 1483, cando se fecha este testamento, o pai xa estaría morto, por eso vos dicía que ese Juan Núñez Pardo que aparece en litixios do 1494 non podería ser, según esta fonte documental. É curioso que non o chama Xoán Núñez, senón que chama directamente Xoán Pardo. Sin embargo, sí que temos outro Xoán Núñez. Menciona meu sobrinho Juan Núñez, que era fillo lexítimo do seu irmão maior, que tamén se chamaba Juan Núñez. E a súa vez temos un Juan Pardo, que era o bastardo de Juan Núñez, irmán maior do Mariscal. Vedes por onde vou. E despois temos un que sí cuadraría polo nome, pero non cuadraría por outras cosas, que é o único Juan Núñez Pardo que atopamos neste documento, sería o nome exacto do epitafio, que é o seu fillo bastardo. Problemas con este fillo bastardo? Non hai máis documentación sobre el. Desaparece completamente. Entón, aparte, podemos considerar que podía ser moi pequeno polo que di,
porque o mariscal deixa dito que lle concede o coto de Freixulfe como herencia aparta ou totalmente do resto da herencia, nomeando como heredeiras universais as súas fillas Constanza e Beatriz, mas si que lle deixa esa porque o seu fillo é o fiz, comenta el, deixa a Inés de Castro, súa muller, e a Alfonso Abade como tutores dos bens ata a maioría de idade deste fillo. Entón, con eso nos está dicindo que é moi xove, pero non sabemos, é imposible con estes datos saber a idade que podía ter. Entón, podería ser que temos en San Francisco? Podería, pero é moi improbable realmente. O problema con todo isto é que ao final temos un montón de incertezas, un montón de nomes de moita xente moi parecidos, pero fáltanos esa fonte documental que nos diga realmente quen está aquí. Ora, o que queda realmente é seguir facendo traballo de investigación en arquivo, e seguir buscando esa fonte máxica, digamos, que nos diga realmente quen pode ser este persoeiro e confirmar ou non a súa identidade como pai do propio mariscal. Sí. Moitas gracias pola vosa atención, espero que non vos resultara moi coñazo e que sacarades algo en claro. Se tendes algunha dúbida ou algunha pregunta que vos poda responder, estaré encantada. Que comentaba aquí o señor de Vilalba, este pedazo de Xernos, que a pedra do sepulcro de Andrade que viñera da cantidad de Parga, e aquí Luís confirmame que toda a pedra desta zona efectivamente viña da pedra de Tanto que viña dai desa canteira. Mira, ese dato sí que non o tiña porque en tema de procedencia das pedras sí que non me metín todavía. E non sei se me vou meter tampouco neso. As identificacións que nos di o Villamarín de que Pardo de Cela proviña do lugar de Cela A ver, teño que meterme todavía niso, é algo que todavía non empecé a tratar, pero sí que temos, dependendo tamén de se miras Vale Villamarín ou se miras Vasco da Ponte, diferentes zonas. Por exemplo, Vasco da Ponte identificado directamente con Juan da Malla, pola Torre da Malla. Entón, sí que se nos dan diferentes zonas que pertencían a esta familia. O tema, claro, sempre é que este Juan Pardo sexa o que ten que ser, que ese é o problema. Pero podría ser ya. Podería, a ver, xa te digo, non te podo dar unha resposta fixa porque non me metín todavía niso. Pero... Sí, se alguna vez hai o falar do fin ao cabo Esperela está pegada... As termodecaigas son as orquestas. Non, xa, pero como ele como da zona, en aquele concello do concello de Paderne, a pegar de Quixoa, eu nunca oí falar. E con torre medieval. É complicado. Eu nunca oí falar de que pudera ser de Todavía. É que eu non me metí tampouco neso, porque o meu era a pura iconografía, a iconográfica das cousas. Sí. Non fago alusión, pero non me meto no lío, ademais, porque se ve, non, entras pero non sabes. Básicamente, eu que estou vendo, que era un pouco que quería reflectir todo o problema que, aparte do que lle viña contando a Daniel no coche, esta é unha persoa dunha familia, teño 142 xacentes para estudiar. Non vai ser o primeiro problema que me enfrente, non será o último. E teño todavía a 2025 moitísimos xacentes non identificados. Aquí mesmo en San Francisco hai, se non recordo mal, 2.000 que non están identificados. Un Figueiroa e unha dama da familia Pardo de Aguiar. E non sei se sabe algún máis. Sí, pero por la pinta debe ser de época reis católicos. Sí, polo tipo de toca, xa leva o rosario. E non lo vamos a ver, o sea... Sí, pero claro, o sea, teño que facerme a idea de que non vou descubrir quen era cada unha desas persoas. Moi parecido a isto. Está na nave principal. En San Francisco, o Figueiroa.
Bueno. Ese é bastante parecido en estilo. Xa de Pedro Nacimiento, Carlos V. Non, pero digo que está na nave, que está xusto a seguinte é precisamente a Dama Descoñecida dos Pardo. Sí, pois se non lembro mal é dos Figueiroa Taboada Noguerol, creo. Os escudos de ante que non sei se serán de... Son do Figueiroa e creo que dos Taboada, o escudo que hai na Sacic. Están postos ali en plan adorno. Claro, que ese tamén é o problema que te atopas. En todas estas igrexas houve moitos movimentos. Non só o problema dos incendios, senón que cando chegaron os señores barrocos decidiron, bueno, pois este gótico xa non nos gusta, entón imos cambiálo para poñelo según a nova moda. Entonces arramblaron con todo, abriron espacios para novas sancristías, cousas así, e moveronse moitísimos sepulcros. Entón, claro, algúns desapareceron, outros reubicáronse moitas veces en sitios, por exemplo, imaxes que hai do sepulcro de Nuno Freire de Andrade en Moncero co chan da igrexa sepultado ate metade do xacigo. Entón, claro, os danos que se operan nesa pedra, todos os datos que perdemos, porque o lugar en onde foron postos originariamente nos dá moitos datos. Entón, claro, descontextualizas completamente a peza, estás perdendo moitísimo aí. Entón, eso, pezas perdidas, pezas movidas, tampas que non se corresponden co xacigo. Entón, tes, o mellor, unha combinación de heráldica que distí. De onde sae isto? E intentas buscarlle a lógica, en plan, a ver quen pode ser pertencendo a estas dúas ou tres familias que se representan, e non te sae porque, claro, non tiña nada que ver unha con outra porque son de distintos. Entón, ao final, ir montando un puzzle tremendo. E despois, claro, por exemplo, o tema de enfrentarte a heráldica, na carreira non damos nada que se pareza, entón tens que empezar de cero. O tema de ler os documentos, paleografía tampouco damos nada na carreira, os de arte, nada. Os de historia teñen unha asignatura que estudian algo, polo menos unhas bases as levan, pero os de historia de arte non estudiamos nada, incluso no propio... Xa. Ojalá. Claro. Xa. E, por exemplo, no... Sí. O problema grave que hai é que non hai xa. E no máster de estudios medievais, que eu tiña a esperanza de poder aprender algo de paleografía, porque é un máster que basado en investigación, que te prepara supostamente para a investigación e habilita directamente para o doutoramento, para o programa de doutorado. Entón, tiñamos a esperanza de que nos ensinasen algo de paleografía e tampouco vimos nada. Entonces, claro, ti ahora, primeiro ano de doutorado, enfrentaste a ter que ler documentos de época, moitos deles, no meu caso, van a ser documentos notariais, cunha letra chamada procesal, xa de finales da Idade Media, que é un inferno para ler eso, porque ten moitas ligaduras, ten moitas palabras que están contraídas, entón, se non tes unhas nocións básicas, eso é terrible. Entón, claro, non só investigar o tema dos xacentes, senón ter que aprender de hacer todas estas cousas. Entón, vai sumando un montón de historias. E claro, para esclarecer todas estas dúbidas que temos acerca das identidades destas persoas, necesitamos ir aos documentos, porque son os que nos poden dicir de primeira man ou non quen é, porque está aí, porque se fixo desta forma ou non desta outra. Entón, claro, ao final é unha labor inxente. Quen estudia paleografía entre os filólogos? Eu tive en paleografía, fixen románicas, sin embargo, en terceiro tiñamos paleografía. Pois os de arte é que é lógico, e os de arte tamén, porque a ver, claro, pasa que unhas bases, porque ao final, se ti queres dedicarte a investigación, un pouco, a non ser que te dediques a contemporánea, vas a necesitar unhas bases de paleografía. Imagino que ti tamén, a mellor, para ler algunha cousa tamén tiveches problemas. Non tanta. Claro. A nos que nos todo ano, ao final, acababa sacando, sí. Claro, que ao final vai ser o que teña que facer. Por desgaste, a base de ler e sacando, porque agora pones un documento medieval e, bueno, o mellor dunha páxina leo 5 palabras.
están medianamente claras, entonces, claro. Do século XIV e XV da... Ainda sí, ainda é bastante clariña. Trasar aos séculos XI, XII, eso era de Dios. Hombre, se fora todo letra carolina sería maravilloso, porque esa lese perfecta. Cando fixen as prácticas de empresa do máster de estudios medievais, fixenas no arquivo da Catedral de Santiago, e tiven que traballar catalogando distintos fragmentos de pergameu dun corpus musical, e tiñamos un pouco de todo. Claro, cando topabas un de letra carolina era unha maravilla, porque leías todo clariño, caso, xa pasaba. Sí, do principio. É moi parecido a que temos hoxe en día, digamos. Entón, lese moi clariña, pero claro, xa a medida que empezas a pasar a gótica, e xa como te metas xa en documentos notariais ca procesal de finais de Idade Media, queres morrer directamente. Querías falar con algún médico. Sí, que mal será que non entenda para que tamén los liberamos. Por exemplo, as partidas do rei sabio, maravillas, entende, porque eso era, claro, auténticos sabios da corte de Toledo, os que estas escribían, e, bueno, as partidas do rei sabio, esos léense, pero de parte. Claro, pero despois atopaste con estes documentos notariais que o señor notario cobraba por legajo e facía que ocupase todo moito. Había un truco porque todas empezaban igual. Sí, eso sí. Entonces, quero dicir, de cara... Bueno, a primeira frase, polo menos, puedo ler. Aí está, de cara aos exámenes esos, e despois, cando eran os documentos así xa do rei, que viña toda a serie de títulos do rei de todos os sitios de Castilla, de León, de Galicia, de Navarra. Eso, ao final, memorizas un pouco. Señor de Vizcaya e de las Islas Canarias. Tanto Vizcaya como las Islas Canarias xa non eran reinos. Eran aparte. Entonces, eso era o final sempre, señor de Vizcaya e de las Islas Canarias. Cal é o documento, non me acordo o documento escrito máis antigo agora? O máis antigo escrito en castelán... Bueno, castelán, en galego... Máis ou menos en castelán. En castelán son as glosas. As glosas, As glosas, tanto silenses como emilianenses. Que pase de Joan Núñez a ese Juan Núñez. Metesme nombreta aí. Porque ese tema do cambio dos nomes non o teño moi claro, sabes? Tampouco teño moi claro de onde sai ese Núñez, teño que meterme neso tamén, porque normalmente os nomes medievais eran o nome, o patronímico, que tiña que ver